Na sesión de onte, a pesares de haber só un punto do día, o que se houbo foi rogos e preguntas. Nun deles o BNG solicitou que se lle informe por parte da Secretaría sobre a compatibilidade da adxudicación da cafetería da Casa da Cultura de Taboada á tenente alcalde e concelleira deste concello. Si é compatible de ter a concesión da cafetería da Casa da Cultura e seguir sendo concelleira no pleno da corporación e a maiores teniente de alcalde. No seu día, nós tiñamos serias dúbidas, pero non manifestamos os nosos reparos, porque, bueno, legalmente non estaba moi claro, pero unha vez revisado e contrastado o que se recolle na convocatoria, que parece feita un pouco esproceso, e constatado de que hai certos servicios, como é o tema da auga, ou como é o tema do lixo ou algún outro servicio máis, que non está claro de si se cobra ou non se cobra, porque non aparecía recollida na concesión, nos entendemos de que hai unha incompatibilidade clara. Entón pedimos unha aclaración por parte da Secretaría do Concello e en función do que poñan esa aclaración, pois miraremos si se consulta a organismos superiores ou nos convence esa aclaración. É dicir, nós entendemos que se eso non está claro, pois terá que manifestarse algún organismo a nivel de xunta, no sentido de si eso pode ser ou non pode ser. Outra pregunta que fixeron os nacionalistas foi sobre os problemas xurdidos con propietarios de fincas na limpeza dun camiño en Ouriz. Parece ser que estuvo a brigada do Concello limpando nel, que onte as explicacións do señor alcalde pois foron moi vagas sobre o que aconteceu ali. Parece ser que hai unhas discrepancias con algún dos propietarios de algunhas fincas que lindan con ese camiño sobre como se fixo esa limpeza e se eso foi simplemente unha limpeza ou foi un anchamento da pista, e onte cando pedimos explicacións, pois o alcalde dedicouse a dar nada máis que evasivas no sentido de que ali só fora a brigada a limpar. Entonces, eso, como outras respostas que se deron, pois falan moi as claras de que a nivel de Concello o único que se fai é lixeiramente administrar o día a día, pero que a iniciativa política e o que querer consensuar temas importantes, pois desde logo non se está dispostos. O BNG tamén preguntou sobre o procedimento que ten aberto no xulgado o Concello pola indemnización duns 1.700 euros por un accidente de circulación nunha estrada.